Os líderes dos partidos asinantes da moción de censura de Catoira coñeceron o acordo que invalidaría o pleno minutos antes de comezar a sesión. Ambos voceiros dubidan da legalidade do acontecido dado o momento no que se retiraron as sinaturas dos edís socialistas. Uns concelleiros aos que o líder do seu partido na vila pide a súa expulsión da formación. Pois unha decisión de facerlle o xogo a Xan Castaño e arrimarse a quen fastidiou a alcaldía ao Partido Socialista sendo o partido mayoritario. Polo tanto, pois a esta xente habrían mirar de expulsalos do partido, lógicamente. O socialista vai máis alá e sospeita que detrás da decisión que tomaron está o partido comarcal. Sí, bueno, hai xente non solamente do PSOE provincial, senón da comarcal de Villagarcía. Hai un barrigudo aí en Villagarcía que traballou moito estos días. Pola súa parte, o líder dos populares denuncia que non puideron contar cun dos seus concelleiros por culpa do BNG. E non temos ese concelleiro porque o señor Castaño non lle dá a gana de convocar o pleno para darlle para adiante ao noso concelleiro que se proclame concelleiro. Iso é unha ditadura, quitarnos un concelleiro, iso é para ir á Fiscalía denuncialo, pero está cerrada hasta o 4 de junio. Se non iríamos alí, denunciaríamos, sen dúbida ninguna. Algo que nos parece moi mal. Queremos o noso concelleiro e no momento no que haxe que volver a escoller alcalde, xa lle dixen hoxe aí ao secretario, queremos o noso concelleiro. A dimisión do alcalde de Catoira provoca que en menos de dúas semanas terá que celebrarse un novo pleno de investidura. Ambos líderes aseguran que manterán o acordo para esa convocatoria. Iván Caamaño declara que o seu partido seguirá traballando como ata agora. Pola súa parte, Alberto García asegura que se volverá a presentar sexa ou non co Partido Socialista.